Que tal? Moi boa noite. Recibimos hoxe a visita de un veciño de As Pontes, de Román Varela, que é xornalista, aunque centrado, parece que no audiovisual, e nos confirmarás así é, porque de aí temos as mellores novas que nos xeran por parte da súa produción, por parte do seu traballo. Román, moi boa noite, benvido. Hola, boa noite, que tal? Pois falamos diso, dicía xornalista, pero parece que vencellado máis directamente ao audiovisual. Non sei se aí te levaron as circunstancias, aí escolles, onde te atopas cómodo, que pasa? Gústame un poquinho todo, a verdade, o sea, do audiovisual, o que máis me molaba de primeiro era o audio, a radio e tal, pero agora, bueno, vexo-me cómodo aí no audiovisual, a verdade, no que é a outra parte. E agora mesmo estás en boca de todos por Epidemia Digital, unha docuserie, non sei se lle podo chamar así, que véndese premiada no Carballo Interplay. Sí, bueno, é unha docuserie, presentamos os 3 primeiros capítulos, e agora a nosa vontade é convertila nunha longametraxe, porque adaptámonos un poquinho ao formato que nos pediu o festival, e unha vez gravamos, conseguimos boas testemunhas e o proceso de traballo foi bo, agora o que queremos é intentar alongalo máis porque tamén ten maior saída, non? É máis consumible, máis fácil de colocar. Que nos atopamos en Epidemia? Pois é un relato en primeira persoa, un relato colectivo no que todas as persoas que padecen algún tipo de trastorno ligado á saúde mental, pois contan a súa propia experiencia e ao fin e ao cabo se ve como se xera unha rede de apoio, unha rede, todos pertencen pois a colectivos, asociacións, crean proxectos para un pouco, crear ese sostén, non? E logo, ao mesmo tempo, tamén vemos como profesionais están como ao mesmo nivel, non? No documental, como apoiando desde a parte médica ou científica o relato das persoas que falan e sobre os temas que se falan, pois unha presentación inicial de cada dos personaxes, logo falamos da prevención e da importancia da detección temperá e rematamos por nese terceiro capítulo con esas redes de apoio. Non sei se con este formato, non sei se con este produto, pero a idea roldabache na cabeza, é dicir, ti tías moi claro, querías facer, non sei se é algo así, pero si algo disto. Sí, eu desde hai moitos anos que é un tema que me rondaba moito na cabeza, non sabía moi ben como quería contalo, como quería trasladalo e vin no audiovisual e gracias a Alberto, porque, sempre me acompaña nas miñas tolemias, nunca mellor dito, a poder levar a cabo e poder facelo dun xeito, aberto, ameno, creo. E ata que punto é o que pensabas, o que querías? Pois creo que ainda é máis do que eu pretendía de primeiras, porque sí que é un tema que pode parecer, sigue habendo moito tabú, moito prexuizo, non? Entón, como dis ti, igual poñerme diante dunha persoa a facerlle preguntas igual xera incomodidade, non? E non sacas a mellor testemunhas boas ou xeras eses problemas, non? Pero a verdade é que moi ben, moi boa recepción por parte da xente que participa. Pensamos que demos xerado unha atmosfera cómoda para todos e ao final, ao falar de ti a ti, creo que é moito máis doado e o resultado para min é moi satisfactorio e a xente que o viu, así o traslada. Crees o mellor que Epidemia tivo vida propia? É dicir, que ti ibas facer unha cousa, foise desenvolvendo e foi pedindo máis, facendo outro xeito, non? Sí, realmente sí, porque partías dun guión e dunhas fontes e ao final esas fontes levante a outras fontes. Porque esa rede da que falamos no documental, ao final, inda que non está mellor interconectada, unha experiencia en Compostela con en Coruña ou en Carballo, sí que están, porque ao mellor ese psicólogo que estaba nun lado coñece a outra persoa no outro e ao mellor teñen referencia no podcast de entrevistar a... Entón é como, vai se retroalimentando e vai mellorando o que é o documental en sí, vai creando esa vida propia que ti dis. O que pasa é que non é só que fora pedindo máis a nivel do que te atopaches e como o fixeches. Ti falas hai un momento de convertilo nun longometraxe, que sería máis práctico, que sería máis vendible, o que eras, pero que o mellor tamén é máis necesario, porque claro, te vas topando con que me quedou por contar isto ou non. Sobre todo, penso que o formato que tiñamos che impide profundizar máis nas persoas, non?
como que sí que presentas algúns, pero ao mellor darlle máis contido, máis vida ás propias persoas, que a xente coñeza un pouco máis profundidade a súa vida. Entón, iso tamén xo permite. E tamén, isto así un pouco, pois, de novel, no? Pero decir, como que ao final o formato curto che permite ver se és quen de como afrontas o tema. E logo unha vez o ves que levas ben, e ves que hai tema e que o podes levar adiante, pois creo que dis, bueno, pois pídeme máis, non? Se me é raro que neste tempo de inmediatez, que parece que a xente quere consumir produtos curtos, rápidos xa, que ti apostes por un produto que queres ampliar e facer máis longo. Igual é moito tópico co isto de que a xente quere cousas curtas. Depende de que xente e do que busque, non? Sí, eu creo que sí, ao final é como en todas as cuestións, non? Como pois, no ámbito gastronómico tamén. Pois depende para qué. Se estou apurado un día ou estou un domingo de noite, igual me quero pois, comer unha hamburguesa de calquera sitio, pero se quero ir comer ca familia e teño tempo libre, pois por que non ir a un sitio comer con tempo e comer ben. Entón, nesto, eu penso que é o mesmo, a mellor no día a día sí que consumimos todo pois, moito máis rápido e xa sin ser conscientes do que consumimos, pero eu creo que realmente unha vez unha persoa se senta como a ver algo ou a ler algo, como que quere que ese algo sexa algo que lle emocione, que lle guste, porque ese tempo pois, é moi valioso. Entón, non sei. O produto que fixeste supoño que inclúe información, pero tamén ten que ter moita investigación, non? Porque, claro, entradas nun mundo novo para vos. Sí, un mundo non tan novo, pero sí que realmente eso, vas entrando e vas coñecendo cousas que descoñecías e sí que hai esa parte de investigación, de documentarte e vas aprendendo e sobre todo, bueno, a raíz das entrevistas a xente, das entrevistas previas e vas querendo saber máis e máis e máis e máis hasta que construís ese mosaico, ese cuadro. Agora que xa o viu algunha xente, xa tedes algo de feedback que está parecendo a xente que o viu? Bueno, evidentemente o xurado encantoulle, que vos premiou. Sí, o proxecto, bueno, foi presentado e xa, bueno, había boa expectativa desde o festival, trasladarnos pois unha moi bo feedback, moi bo retorno, que, bueno, lles gustou moito, que lles agradou e sorprendeu para ben, e que, bueno, que lles emocionou. Sobre todo a palabra máis repetida, emoción. De feito, bueno, nas fotos da estrella, pódense ver como a xente, pois, con bágoas e tal, porque realmente non queremos que sexa como algo simplemente emocional, senón que a emoción a veces pode ser como paralizante ou simplemente, bueno, me emociono, choro e xa está, non? Pero que seña como algo máis que te motive a facer algo ou a cambiar un pouco, non é esa vocación de cambiar el mundo con un documental, pero bueno, que cambies un pouco a mirada. E logo así como crítica, digamos, pois constructiva, non? Fora do que é o básico, pois sí que nos dixeron pois que había que algunha persoa pois que faltaba esa profundización que falábamos antes en algunhas persoas que saen do documental, porque sí que como que se ve como a punta do iceberg desa vida, non? Desa persoa e que pide entrar máis. Como foi a acollida por parte da xente a que fostes pedir a súa colabora, a súa axuda? En principio se atopa cun medio estrano, como te dicías, pero conseguistes crear ese clima? Eu creo que sí. E ademais era outro reto máis grande, fora do que é ese previo que sí que se superou, pois vas eso, poquinho a pouco, vas far varias visitas, varias entrevistas, ao mellor os temas pois, máis delicados, pois valos deixando, vas vendo como esa persoa quere que se traten. E logo, o máis bonito, claro, que unha vez gravabas, decían, é que eu non me quero ver, pásanos a todos, a mí pásame, pero non me quero ver, tal. E despois, ou no mellor isto que dixen, unha persoa xa sabe máis ou menos o que ten que cortar. Unha persoa mellor fala, excedes ao mellor máis da privacidade que quere contar, bueno, esas cousiñas. E logo, que eles o viran, bueno, nos enviámoslo e puderon o ver, pois eso, uns días antes da estrea ali en Carballo, e era a nosa intención, fora do que é o circuito pois, de distribución principal, o que queremos é facer estreas conxuntas neses sitios que gravamos. Entón, a acollida foi boa e é o que máis ilusión nos fai, a verdade.
Presentaste 3 capítulos, son os 3 que están feitos ou hai máis e de momento foron estes o concurso? Son os que están montados e listos, logo temos material pois para máis cousas, pero bueno, está sin tratar, digamos. Sí, que se irán cara a longametraxe ou haberá as dúas opcións, acabar docuserie e logo pasar a longametraxe, non? En principio longametraxe, senón tamén, bueno, hai como algúns formatos dos que vimos, tamén hai como tes opción de serie capítulos, ou senón tamén podelo ver de seguido porque hai como unha relación, entón non sei, a ver por onde optamos tamén un poquinho, pois, o que nos vai pedindo, pois, o sector ou onde chegamos, digamos, onde... E o que queda aínda, porque supoño que haberá que seguir movendo, non? Te dicías de ir a máis certames. Sí, sí, ir a máis festivais, agora, bueno, comeza esa etapa, aparte, bueno, no circuito, non, de ir a máis festivais, intentar ir sobre todo a festivais ligados, pois, co documental, ca saúde mental, un pouco co cinema así máis, bueno, novel ou así, e, bueno, a ver se nos van seleccionando, se imos entrando, e a ver tamén que, claro, porque vimos, bueno, a recepción que houve en parte pois, da industria, pero como nun festival un pouco máis xeral de digital, non tanto de audiovisual, e tamén da xente. Agora a ver como é acollido nese espazo máis do audiovisual, do cinema. Sí, porque lamentablemente en Carballo a cousa estaba limitada porque é exclusivamente un festival para fomentar a produción en galego. Agora vos moveredes, supoño, a nivel estatal, internacional, e aí pues, haberá que competir cunha oferta máis ampla, pero aí tedes o vosso peso, evidentemente, de aposta local e de aposta cercana, non? Claro, sí, ao final é o que nos diferencia a cada un, facer un produto propio, noso, de aquí, e que realmente a día de hoxe non hai fronteiras. Ata viñeron a Carballo, había, bueno, persoas de outros países, non? Había dous daneses que facían humor danés e dicían eles, joder, sei que polo que sería un galego, tamén é polo que sería un danés, tamén, é como eso de vivimos nun mundo global e realmente pois a xente quere saber tamén un pouco do que hai nese local e é o peso forte. Gañar o Carballo Interplay tamén ten un premio económico, evidentemente, iso supoño que foi un salvavidas o que agarrarse, non? Porque as producións costan. Claro, foi realmente a oportunidade para poder facelo, senón non creo que se fixera tan rápido ou tan o que se podera facer agora, vamos. Entón, eses cartos foron vitais para poder pois, facer esta produción, bueno, ainda fomos a pérdidas, digamos, pero bueno, que está ben, que é un apoio grande. E agora tamén, pois eso, a parte de os festivais tamén esperamos poder obter outro tipo de financiamento, pois, de fundacións, de, bueno, sector público, sector privado, veremos a ver un pouco, porque creo que ao final é un produto que ten impacto social e unha dimensión que debería ser, pois, un pouco fomentada tamén. Quedaría para pechar saber os vindeiros proxectos, pero como parte de outros proxectos co que tedes entre más, non? Primeiro, supoño que estares centrado nestes, pero tamén coñecéndovos, tanto a ti como a Beto, seguro que hai máis cosas por aí, que sí? Sí, hai máis cousas, sempre hai máis cousas, de feito estábamos o outro día en Carballo, estábamos como, bueno, vías como as conversas e tal, e era como, joder, esto pedía, non sei que, había que facer esto, tal, e era como, se te caen as ideas, tal, non sei que. Entón, non sei, oxalá se pudera dicir algo concreto, non, e concretarche, pero, bueno, eso, ahora mesmo estamos super centrados nisto, porque realmente sí que levamos tempo, bueno, sobre todo máis Alberto, non, no que é o audiovisual, pero o que é a parte esta pós-audiovisual, é dicir, eu entrego unha peza e logo teño que eu movela, é máis complexo e, bueno, era que nos queda un pouco por aprender, bueno, moito nos queda por aprender do resto, pero isto somos moitísimo máis principiantes, entón é o que agora nos ten que mover e seguir. Pois moitas grazas, Román, con todo iso que os queda por diante, moitas grazas polo traballo feito e polo que representa, sobre todo para todos, nos guste máis ou menos o cine, para a sociedade. Grazas. Moitas grazas por acollerme na miña casa, por darnos este espazo, e grazas por facer tele local, tele pública para todos e todas. Pois moitas grazas a ti. Falamos con Román Varela, un exemplo do talento que temos por aí adiante, un talento que sempre volve a casa e que hoxe viña a visitarnos e contarnos cales son eses proxectos e eses resultados. Grazas, boa noite, deica mañá.